Ola rapaces. Esta é Sana, de Madia Cosmetics. Hoxe queremos amosarche a nosa mellor base de cobertura completa. É unha base impermeable e duradeira. Minerais materias primas que fabricamos. Déixame amosarche agora. Aplicareinos agora na miña man. Escollo 2 cores. A nosa fórmula de cobertura completa é tan sedosa e suave. Estancia duradeira e totalmente impermeable. Se queres facer as túas cores ou fórmulas personalizadas, simplemente envíanos as túas mostras. Farémolo segundo o precise. E fornécelle moitas botellas diferentes para seleccionar. Para crear connosco a túa propia marca de cosméticos, ¡Lle!